para aí. Vamos coller uns recunchiños, destas verduriñas que nos sobran. Como andamos, Moi bons días. Ai, Dios mío. A enerxía ao poder, o bon humor ao poder, a cociña ao poder. Isto por aquí, viña, xa nos vale tamén. E sobre todo, algo moi importante, o bo produto galego, porque hoxe imos facer unha sopa de robaliza con berberechos que ides flipar. Palamber, é tan xinxela de facer que non o crees nin ti. Mirade, poucos ingredientes, porque neste caso o que temos, basicamente, é unha boa robaliza. Aquí tes, bonita, prestosa, que ademais non imos nin meterlle moito coitelo. Imos facer unhas toradas e pa dentro. Por aquí un pouco, evidentemente, de fideo para facer desa sopa. Un pouco tamén de berberecho, ben de allo, ben de perexil, un poquinho de fariña para darlle ben de textura, algo de viño, e despois non temos nada máis que recortes de pescadiño que teñe por aí e recortes das nosas verduras. Eilarei. É un pouco sádico isto, Sí, a verdade. Estou a quitar os olliños desta Non vale historia. para calquera. Moi bons días, Lidia, moi Iván. bons días. Non sei que non che gusta moito, pero isto tamén hai que facelo, porque hai unha cousa moi importante. Os olliños, normalmente, que se poden comer, que ahora, bueno, ademais están de moda, poden comer os ollos dos peixes, que seguro que teñen moitos nutrientes e moitas historias, pero teñen tamén esa cousa viscosa. Pero os caldos, que é o que empezamos a facer hoxe nesta auténtica sopa, enturbian, dan unha cor rara, se rompen e tal. Por lo tanto, eu prefiro quitalos. Así que mira, estes van para aquí xa directamente. Ala, listo, limpamos todo eso. Como estás, Que tal todo? Ben. Ben, moi ben ou relativamente ben? Ben. Eu toxo, xa o sabemos, en plan, porque non hai máis. Como dormiche? Porque últimamente outro día que deixaste un pouco preocupada co tema de que non durmo moi ben. Como dormiche hoxe? Porque xa... Hoxe dormín ben. Dixeronme dormir toda a noite, só despertei unha vez, así que bastante ben. Bueno, vamos a deixar isto un momentillo por aquí que vou facer unha historia. Non, vou quitar a cabeza. O sea, que ven todo, non? Porque é que vexo-te seria, non sei. Isto está me pegando un pouco o sono. Dormín ben, pero debe ser que teño sono acumulado e teño que espabilar. A ver, mándame facer algo. Eu xa sabía que algo había aí. Pois vouche dar conversación, porque mira, hoxe... Dame algo que facer. Imos facer unha cousa tal, non che vou dar por agora que facer, vale? Porque non hai máis, hai pouca cousa que facer, en serio. É unha receita super sinxela. O que sí que imos facer nós é coller esta cabeciña, moitas veces cortamos así e imos facer ese primeiro caldo. Porque este primeiro caldo é con cabeciñas e con tal. Non hai nada máis saboroso que un caldo feito con cabezas. E eu moitas veces vos dixen, primeiro porque ten ese moflete, esa cocochiña que ten por aí tamén, os beizos, teñen moita graxa que dá moita textura, pero sobre todo é importante que moitas veces, cando pillamos, por exemplo, unha robaliza deste porte, igual, ca cabeciña só non nos chega, non? Pois as raspas e tal. Hoxe, como non vou a empregar os filetes, que vou a empregar de outra maneira, pois é preciso que teñamos en conta que deberíamos ter algo máis de recortes. Por lo tanto, eu sempre tiro bastante, vale, de recortiños de outros peixes. Neste caso, outro día fixen un pouco de peixe sapo e tamén valían para meter aquí. De feito, enriquece. O peixe sapo é un dos mellores. Xa o falamos tamén algunha vez. Mirade, aceitiño ben pa unha ola ben quente. O primeiro que imos a facer é tostar un pouco esas espiñas, vale? E temos por aquí tamén, e isto ven o truco do almendruco, todos en ollos, xa temos cabeciñas. Díxenvos algunha vez, se vas a xunto Carmiña, vale, que é a túa peixeira, a xunto Emilio ou a Ricardo, que eu teño un colega Ricardo que é peixeiro, e Fabio tamén, o único que tes que facer é dicirlle, ois, sobreche cabezas de xente que non as quere? Pa dentro. Porque isto fai... Eso sonou fatal, son cabezas de xente. O peixeiro de xente que non as quere. O peixeiro. Ti é que macho, si, dormiche mal, está claro. Sí, non, que estabas... a ver, empezaches o programa quitando ollos, ahora diso de sobranche cabezas de xente. Mira. Estaba pensando... Pescada. Para saber un pouco, mira a diferencia. Mira que son tonterías. Aquí xa lle quitaron os dentes tamén. Pescada. Mirad a diferencia cunha robaliza, por exemplo. E teño por aquí... Mira. Oh yeah. E teño por aquí dourada. Mirade, por favor, a diferencia. Isto é moi parecido ao sargo, a pescada todo o mundo coñece, e a robaliza todo o mundo debería coñecer. Pois nada, cabeciñas que me foi dando o meu peixeiro perfectamente, xunto cun chisco tamén dese pouco peixe sapo que tiña eu por aí, cos recortes, eso é unha auténtica maravilla. Non, o seguinte, vale, ben de lume inicialmente, un segundiño con isto, non nos preocupamos pola elaboración, porque co frío, porque rapidamente imos traballar con el, falamos sempre da cadena do frío, se imos comer despois, senón 15 minutos aí non pasa nada. E aquí o que facemos
é empezar a remexer e sacar un pouco dese coláxeno tan importante para que despois o caldo este ben saborido. Vale, xunto con isto, díxenvos que directamente gratis, porque díxenlle a Carmiña, dame e deume, vale? E con isto, que eran cousas que me van quedando por aí e tal, temos recortes desas verduras. Por lo tanto, metemos así e empezamos a meter un pouco de porro. Veña, a cenoria que vai directamente, se está limpa, non pasa nada. Temos por aquí tamén apio. O apio, por favor, pos caldos, maravilla de feito. E había un cachiño de apio que temos aquí que está como medio morto, medio... Está así, un pouco en plan en declive. Porque estaba pegado ao fondo da parede da neveira e que eu colleu un pouco de frío demais. Pa dentro que ten sustancia tamén. Xunto con este verde da ceboliña que é maravilloso. Seguimos metendo historias pa aí pa dentro, parecemos bruxos. Vale, ceboliña que teña aí medio tamén a reventar e 3 dentes de allo que teño aí xa tal, que vou machacar un pouco e van pa dentro tamén. Ollo, vale. Por agora pouca cousa, non? Collemos un pouquichiño de perexil, mirade, un par de ramuchas, porque tamén me gusta meter no caldo, con talo e con todo, isto sempre igual, facemos algo tal que así, limpamos coitelo, sacamos isto, é que non o vou precisar. Poñémolo por aquí, estou xa a piques de facer a auténtica maravilla da cociña, que é agora un pouco de auga, desgrasar un pouco esa historia, deixamos isto aquí, un chisco máis de aceite de nada, hai xente que lle bota tomate. Ben, eu tamén ben podería botar tomate, podría botar calquer cousa. No, tomate, pasta de tomate, que xa foi unha vez, tomate natural, se tes algún recuncho, algo de pemento en pó para darlle cor, pero eu como despois vou xogar con outras historias, hoxe casi non unha salsa verde, pero leva ben de allo, tal, un pouco de rus, e sobre todo a sustancia vai con isto, que vai ser auga, e con esta historia, e con ese berberecho, vale? Entón, chisco de auga pa aquí, botamos... Onde botaches as verduras? As verduras? Sí. Están aí, non as ves? Pero eso é para o caldo. E logo non van todas as sustancias aí para o caldo? Non. Como poderíamos engadir verduras e que casen, por exemplo, con esta receita ou como acompañamento deste plato? Vas, por exemplo, xa sei por onde vas por exemplo, ao monte. Pastas un pouco de erva, como se foras unha tal, e despois comes un pouco de sopa. E tes a erva por un lado, maravillosa, alfalfa ou calquer cousa destas, ou tal. Home, hoxe metemos unha ensaladiña de primeiro, non? Bueno, hai xente que mestura ensalada e sopa. A mí non é a combinación que máis me gusta, pero hai xente que sí. Hai xente que sí. Home, eu comela xunta non, pero comer un pouco de ensalada, unha ensaladinha de tomate, unha cenoria relada, un pouco de cebola, tal, despois do maneso... Digo, para lembrar nas casas que intentemos incluir verduras cada día. Como botarías aí? Meterías aí na sopa tamén? Pois mira, o tomate, por eso estaba a preguntar polo tomate, non? Pois pode ser unha forma, o que pasa que sí que non vai a ser suficiente. Sí que é verdade que non se me ocorría como integrar nesta receita, por eso te preguntaba. Home, se faz unha xuliana de unha tal ou un pequeno, así como se foi unha campesina ou tal, colles un pouco de cenoria que lle podía quedar ben, un pouco do fiuncho que che gusta a ti tanto, miólalo un pouco, meto aí un pouco de apio, tamén poderías integralo, pero o que quero é esa sopa casi de primeiro que moitas veces tal. Que despois te metes unha berenxena ao forno, unha cabaciña salteada e metes tal, maravilla para todo o mundo. Incluso a cabaza tamén podría quedar ben nesta historia. Que pasa? O que estou sacando en vez de sustancia despois é verdad que vai levar pois materia pouca verdura, só que leva aquí. Pero isto, normalmente, cando vamos unha sopiña de peixe, metémoslle por outro lado un lisco de pan, un pouco de verde e tiramos millas. Ou non? Ai, es que non sei, a cabeza estou dicindo. É como un tal, a ver. Cando digo o das verduras, vais a alfalfa, erva do monte... Non, sabes o que non estou de acordo? É que non en todas as comidas non podo. Eu non que podo facer é unha sopa e meterlle verduras toda a vida, non? Non, pero te estaba preguntando por eso digo, como acompañala. Comes unha ensalada, estamos na casa, e comes sopa, e digo tal, se temos que botar sempre unha leituga, dixo unha da alfalfa ou da pasta para botar, pois botamos o tomate e listo. Mira, aquí temos o caldo feito. Cousa importante para facer é que é algo que me gusta dicir, porque moitas veces digo e non o fago e despois porque xa está feito. Mirade, cando queremos limpar un berberecho, o máis importante, vale, berberecho que por certo come moita verdura, come plancton e historias desos, e que estes tamén comen e saben ben, así que se comes verdura vas a estar ben. Colles por aquí e metémolos nun cunco normalmente que non estén moito un enriba doutros, é dicir, que teñan unha soa capa. Vale, por que facemos isto? Pois polo seguinte, nós temos que, como para limpalos ben, temos que facer unha mestura parecida ao que estiveran no seu propio hábitat. É que quere dicir eso? Que nós collemos auga, vale? Aquí estamos, perfecto, equilicuá, e botamos a auga suficiente para que pareza que van a cubrir, vale? Mirade, simplemente isto.
Aquí o berberecho é cando se empeza a estar no seu historio. Porque se botas auga ata aquí, un están debaixo tal, os debaixo xa non expulsan ben. O que queren, evidentemente, eu aquí non teño sal graúda, pero váleme esta. Igual é mellor un pouco de sal graúda, pero vale esta perfectamente. E botamos un chisco de sal para que eles empecen aí a remexerse tranquilamente e vayan sacando. Polo tanto, aquí non hai auga ata arriba de todo, directamente eu sempre botes unha limpeza e deixalos un ratiño aí para que vayan sacando as impurezas que podan ter. Se ben é certo que últimamente se o berberecho pasa por unha purificadora, vai por un acetario ou calquer cousa, xa ven bastante limpo en sen area, que é bastante importante tamén. E dende aquí o meu recoñecemento ás mariscadoras. Sí, por certo. Porque eu houve unha época que traballaba que tiña que pasar todos os días, bueno, casi todos os días por unha zona onde estaban mariscando. Eu pasaba no inverno, chovendo, no coche, miña calefacción posta e vía todas as mulleres agochando o lombo para coller... Ademais traballan tal. Podes pelar con allos comigo, fente fatal. Pero ademais, escoita, hai xente que está dende o barco, que vai a facer a rañada e tal, pero moita xente métese na ría e métese enteira, tal, e anda ca auga por aquí. Eu pensaba... Ca auga por aquí cunha rañeta, pim pam, agachada todo o día, agachado, que hai de todo. Eu pensaba, esas mulleres, cando lle soa o despertador pola mañá, un día de chuvia, no inverno, madre mía, hai que valer, Para min o peor non é a choiva, para min o peor é o frío. A postura... O frío, porque teñe mira... moito mérito. Eso pasa, teñe moito mérito e despois que traen unhas cousas, macho, que meten medo. Pero sí que é certo que todo mariscador e tal... Mira, eu cando ti dis... empezas a mover? Sí. Home, claro que se moven. É que o que vos dixen, se das esa historia aí de que estás, mira, empezas a sacar algún mira, aí están, empezan a moverse. Están se moven. Por que se moven? Vale, se ti os afondes no cunco tranquilamente, o que pasa é o seguinte, que o tipo non sabe onde está, e xa di, non me movo daqui, non me espareio. Desta maneira, como vei un pouco dunha cama de aire por riba e por baixo, saca esa lingua que ten para buscar a terra que non está a area e vai expulsando toda esa historia. Con un ben de sal, non teñades medo. Pois sí, móvense por iso, porque se os pos ben, vale, están máis no seu hábitat. E cando estamos a falar, dixeches ti, isto é moi subxetivo, vale? Cantas mariscadoras, eu teño falado con mariscadoras, coñezo un par deles, de feito, teño un colega que iba a Meixa, e é verdad que dicía que non o cambiaba por nada. Sí, eu os que coñezo tamén din o mesmo, Din o mesmo, pero hai que valer. Aí está, tío dixeche, porque hai que valer. Pero o contacto ca natureza todos os días, evidentemente hai que respetar as vedas do marisco, vale? Neste caso do bivalvo, do berberecho, do que sexa, hai que respetalas, evidentemente. Pero sí que sería importante entender que eles teñen ese contacto natural, que moitas veces é o que nos falta a xente moito da cidade, que estamos... Xente que vai á horta, despois din, a mí non me cambies, é moi bonito, moi todo, moi tal, pero non me cambies esta historia. Déixame estar aquí. E sí, fai frío, e sí, e tal, non é o mesmo que meterte nun barco, evidentemente. Pero sí que pasan as súas penurias e, sobre todo, que moitas veces ti rañas e non sacas, que o bonito era cando luce. Sempre que luza, vas a traballar, vas 4 ou 5 horas, luce ben no peto, porque podes venderte ese bo produto, pero cando estás aí dalle que dalle non hai, ollo piollo. Así que bicos, como di Lidia, para todos vos, os que traballades no mar, os que traballades na terra, os que traballades onde sexa que traballedes, porque de todos temos que tal. Aquí esperando a que ferva. E aquí, agora nós, evidentemente, xa xemos máis dunha vez o tema dos caldos de peixe, importantísimo que, mira, aquí premida, que é o que é máis importante para nós, que non cozan moitísimo tempo. Polo tanto, cando levantan o primeiro fervor, andamos ben o tino para que estén 15-20 minutos como máximo. E eu o que vou facer directamente é buscar que isto, facer unha boa papilla, que pode ser perfectamente con tal, pero hoxe non o vou relar, porque vai na sopiña esta. Por certo, isto é verdura. Pilleite! Morena, pilleite. Dixeches que non levaba verdura, e vai levar perexil, verdura, erva, e vai levar allo. Aí o tes, xa teño verdura. Xa non podo suspender de todo, xa saquei un 5. Que non é suspender, é mellorar. Non nos movemos en blancos negros, non? Pero ou podemos acompañarnos no mesmo plato, pode ser noutro plato, non ten que ser na mesma receita, pode ser un primeiro plato, pode ser un segundo plato. É unha ensaladiña, non? Ou que di ensaladiña, dame igual, se tes aí uns garabanzos cocidos que tiñas de outro momento, lle metes uns garabanzos cun pouco de comiño, incluso cunha mazá, que hai xente que come con tal, ou pouco de yogur, e despois meterías isto, tamén valería, xa valería como verdura. Eso serían legumes, pero bueno... Claro, non valería como verdura ese día, habría que botar un tomatiño. Pero legumes con verduras, garabanzos con verduras, por exemplo, sí, perfecto. Por eso facémoslo moitas veces, o de vez en cando, faime caso.
Sabías que os berberechos son un dos alimentos máis ricos en ferro que existen? Se non é o que máis, é de boa asimilación, pero non só iso. Sabes outra cousa que teñen? O sea, teñen 3 veces máis cantidade de ferro do que necesitamos un día. 100 gramos, 100 gramos. 100 gramos que é unha ración pequena. Sí, o sea, vas comer máis de 100 gramos, veña. 6 veces máis cantidade de vitamina B12 da que necesitamos un día. 6 veces a cantidade de vitamina B12. A pregunta que lle vai todo o mundo na casa, que creo que é importante. Se me paso de consumo de ferro ou de vitamina B12 porque tomo 300 gramos, pasa ya algo ao corpo? Unha persoa que ten saúde, non. Hai certas patoloxías específicas que non poden sobrepasar o consumo de ferro, pero estamos falando de enfermidades hematolóxicas moi concretas, non? Pero en xeral, poboación que non teña ninguna patoloxía non pasa nada. Non pasa nada, vale. Temos un sistema que regula a absorción de ferro en función das necesidades no intestino, non? Somos listísimos. Cando precisamos máis ferro, o corpo normalmente absorbe máis. Cando precisamos menos, absorbe menos. Eu sen saber nada, o sea, o corpo faino sin eu sabelo, Sí, salvo que haxa, xa digo, algún problema digestivo que nos impida a absorción do ferro. E outra cousa moi interesante que falamos cando falábamos dos cogomelos, son ricos en selenio tamén, cubren as nosas necesidades de selenio. Non sei se lembras, cando falamos dos cogomelos, que tamén decía que é outro alimento especialmente rico en selenio, e o selenio sirve para moitísimas cousas, é un antioxidante. Antioxidante, sí, pero igual a veces olvídome, o sea, disme tal, despois é verdad que me olvido de selenio, se era o ferro, se era tal. Entonces o selenio, como decías, que fai? É un antioxidante. É importante tamén na fertilidade masculina. A carencia de selenio afecta a produción de espermatozoides e a súa motilidade. É dicir, se tedes espermatozoides vagos e queredes ser fértiles, que o mellor non queredes. Desos que se moven pouco, non? Que son pregiceiros. Sí, pois o selenio, a falta de selenio pode afectar a fertilidade masculina. Oño, Tarzán, ti, da casa, Tarzán, mételle selenio. Mételle selenio para que eso ande como se estivera un foguete. Bueno, eu debo tomar bastante selenio, creo. Teño moita mobilidade. Ti non tes fillos. Teño moita mobilidade, non sei onde, pero moitos desperdiciados. Teño moita mobilidade. Mira, isto a piques de ferver. Por certo, mirad un momento, compañeiros, que ahora vou a tal. Teño xa desalliño picado, pero vou esperar un anaquiño para empezar a facer unha pequena rus. Polo tanto, e o que vou facer é, como a case sempre, intentar desespumar. Así que vamos a esperar. Mirade que se está comezando a formar un espumallo, non? Ese espumallo, ao final, é porque pues, as cabeciñas do peixe, unha cousa e outra, ten algunha impureza. Bueno, non pasa nada. Como estamos a piques de ferver, dentro de un minuto, cando levante fervor de verdad, todo ese espumallo quitámolo e nun chisquilichasqui voltamos para empezar a facer unha historia que sinxela non, o seguinte é que vai cun caldo un pouco máis. Veña! Pois veña, vamos a acabar con isto, que xa non queda absolutamente nada máis que facer unha cousa sinxela, botar a pouca verdura que temos na nosa receita, que é ese allo, cun chisco de aceite e perexil, xa veredes. E despois temos un pouco de fariña e imos a facer unha especie de rus pequeno xunto con ese caldo que xa está infusionando, que vai ser unha auténtica maravilla. Mirade, igual que moitas veces, sí que é verdad que fago de poñer a tarteira a quecer moitísimo, vale? Hoxe o que estou a facer é que isto empece dende frío. Por qué? Porque o allo hai que ter moito cuidado con el, vale? Se nos queima, estragamos a receita de contado. Así que neste caso, coñemos ese alliño que piquei bastante e que non relei porque se o relo, que xa o dixen algunha vez, igual que ca cebola, deshidrátase moito máis, é dicir, quítolle auga tamén, polo tanto, prefiro que este así cortado pequeniño para esta elaboración e vou coller un pouco de perexil, por suposto, vale? Cando empece de bailar, se non me dou conta, dimo, xa que non bailas ti, que baile o allo polo menos, pero que baile paseniño. Mira, collemos este pouco perexil por aquí. Vou quitar isto, pero isto sí que nunca o tiro. Non o vou meter na elaboración, pero deixome estes talos para calquer momento facer o caldiño que ben podería xa habelos metido ali. Vale, vou coller isto así. E se faz unha cousa, mira, para ti, ese berberecho, vale, antes de nada, para que a xente vexa que sí que sacou algo de caquiña, isto vai ir para ti, porque despois limpos aí un pouquiño co tal. É un bocador, mirade, isto, vale, están limpos, veñen dunha cetaria, dunha tal, están pulidos, pasaron pola purificadora, non deberían ter moita terra, pero inda así, viviños como andaban, se lle botas a sal, van deixando ese rastroxo por aí, vale? Eso que se pode ver, esa tal, que non é máis que terra, tal, que non pasaría nada, en realidade, non? Pero, mellor que queden limpos, así que se colles isto, vale? Pesa un pouco, vou non facer eu directamente. Vou non facer eu porque pesa un pouco e non che vou meter aquí nesta argallada. Mirade, facemos así, debaixo do grifo, esa pouca que pode quedar, vale? Limpamos, tracatrá, e volven por aquí, ben limpiños, xa.
sen esos desperdicios, sen esas historias, sen esas movidas. Dixencho que fixeras, pero despois como pesa bastante, dixen, bueno, porque despois mete, creo que podo, pero... Bueno, pro próximo día digo, despois dirásme que porque non fixen eu, pero bueno, non pasa nada. Aquí empezamos ca nosa historia. Vamos a meterlle unha boa picada mentras eso empeza a ruxir, porque é importante, importante, que non se nos queime, pero sí que sofría un pouco, senón non quitamos ese sabor a ese allo. Estamos un pouco tamén casi confeitando toda a elaboración. Mirade, para min importantísimo unha boa presa de perexil. E non é unha salsa verde, pero sí que lle vai dar moitísima sustancia, sobre todo porque temos un caldo potente e este frescor, este verde, queda moi ben. Un segundiño de nada, que vou toquetear un pouco nese allo, Mirade a receita, aí. Lume pequeno, allo comezando a funcionar. E neste aceitiño, que ainda lle vou botar un pouquichiño máis de nada, imos meterlle xa ese perexil de contado. Mirade, aí o tes, Bueno, aí o tes, perfecto, unha pulida máis a este perexil. Por certo, outra cousa co perexil. A veces empregamos perexil deshidratado, deste que ven xa no bote e tal. Conxelado, non picado. Conxelado. Ese gustame máis que o outro en aromática, vale? Neste caso, importante que sexa se está ben picadiño, tes un coitelo bonito, non o esmagades. Mirade, aquí, inda esa cor dese allo perfecta e ben de perexil pa dentro. Vamos, xa verdes que sopaza. Mira, aí vai. Inda, vamos a facer o pratazo desta semana. A min isto está me pintando moi ben, Agora, o que fago eu é rapidamente, limpando todo isto, coller e pillar a fariña. Vale, colleme a fariña ali, por favor, que xa pouco queda. Limpamos un pouco a táboa. Esa fariña, vale, moitas veces... Aquí, imagínate, como lle gusta tanto o tal, que parecen tan bons tal. Se colles unha legume, tamén poderíamos esmagar unhas legumes, telas cocidas, temos un bote, nos sobrou un pouco tal, para facer un pouco esta especie de amalgama co caldo, vale? Estaba pensando que vai ben subida de allo, hai xente que lle repite o allo. Entonces, esas persoas que lle repiten moito o allo, pois con un aceite infusionado en allo, o sea, retiramos o allo, pero deixamos ese sabor no aceite, pois valería para que non... Vale, e o allo, se está cociñado, repite igual que se está cru? Non, sempre repite máis cru. Repite máis cru, vale, claro, por eso que estaba non a min, tal, cando o allo cru xa non me gusta moito, hai xente que o mete pola mañá, dicindo que tal, cando está ben cociñadiño, sempre a lume pequeno, é bastante diferente tamén. Vale, colleme aquel viño, porfa, que é importante un chisquiño de viño aquí. Vale, aquí sí que vamos agora, tendo en conta xa a nosa temperatura, podemos subir un pouco o noso lume, collemos directamente este pequeno cucharadiño de fariña, mirade, así, queremos que teña textura, vale, hoxe. Moitas grazas, Li. Facemos o seguinte, empezamos tamén un pouco como a cociñar, paseniño, o lume sigue tranquilo, mirade que agora xa nós, tendo todo isto, xa casi é posible fallar, como digo eu, pero sobre todo, hoxe como empezamos? Facendo un caldo. Bueno, pois co caldo, eu xa che digo que... Eu non emprego sal e digo vos que isto vai pa diante, vale? Isto, veña, para aquí, porque empezamos a facer o seguinte, vale? Agora, que temos todo iso, empezamos co viño. Esa primeira fariña, 30 segundos e pa dentro. Agora sí, lume, un pouquiño máis arriba, vale? Ese pouquiño viño que empeza a espesar. E desver, pouco a pouco, como eso que parecía que tiña que trabar dunha maneira, mira, aí está. Pásame un poquinho máis ese viño, agora un pouco máis de viño, porfa, un chorriño de nada, un chorriño. Eso, un chorriño máis. Veña aí, eso é, sen medo, Lidia, perfecto. Botamos esta historia así e... Amigos para sempre, que empecen a abrir, van a sacar un montón, pero un montonazo dese líquido, con ese primeiro tal non temos medo ningún, temos o caldo quente, e polo tanto o que facemos é o seguinte, mirade, un chisco deste caldo, a ver, cólleme un coador, que seguramente aí no teu, ese mesmo, porfa, vale, perfecto, coador por se acaso se cola algunha verdura ou algo, e mirade, pa dentro, un par de culleradas polo de agora, dentro dun anaco botamos un pouco máis, mirade, isto así. Agora, o que quero é que eso se mova ben. E vou coller. Mira que maravilla. Mira como empezan a abrir. Estaba a lembrar un traballo que tiven que facer un vídeo falando xustamente as propiedades do berberecho, cas mariscadoras detrás, na Ría de Arousa. Sí. E sentíame fatal, porque digo, que privilexiada. Eu aquí, parezco aquí, que chego aquí de Finolis falando de tal, mentres outros agochando o lombo. Bueno. Estábame lembrando, non sei se coñeces o monólogo de Carlos Blanco, este da cando foi Belén Esteban a Arousa. Non coñeces ese monólogo? Non me dou conta.
Si, sentíame un pouco así. Sí? Teño un pouco de... De que? De que a xente faga... Síntome mal, cando alguén ten un traballo peor que o meu, síntome mal de ir eu ali, sabes, a... Eu xa che dicía antes que iso de peor relativo relativo é... No, tes toda a razón, que o mellor moita xente está contentísima e coñezo, as mariscadoras que coñezo van super contentas, pero é cousa miña, que sinto que teño un traballo máis privilexiado e síntome mal. Eso non me parece mal, que sintas que tes un traballo privilexiado que che gusta que faz, fai de que estés moito máis feliz, pero o mesmo digo, ti sinteste privilexiada e igual a mariscadora di, bueno, non sou eu o que eres ti nin de coña, non? E ademais gustame moito que van en bicicleta ali a traballar, o sea, eso de ir a traballar en bici e estar en contacto ca natureza que pareceme... Eso creo que non hai cartos que o pague, ollo. Vale, mirad aquí. Esa primeira abertura, aproveitando tamén eses líquidos dese berberecho que estiveron a abrir mentres aquí falamos ese conto das mariscadoras e mariscadores, que parece que non hai mariscadores, que tamén os hai, vale? En este caso, con ese caldo quentiño, mirade esta salsumada que estamos a facer. E aí, directamente, mirade, vai ir a nosa robaliza doxe. E tamén os nosos fideos. Fideos que non vamos a botar moito, é que hoxe emprego o fideo o pequeniño de todo, que chaman o cabellín vale? Que é un de 3 minutos de cocción, nada máis. E agora, arriba de lume, tranquilamente, chisco de sal, un pouquiño de nada, a estas toradiñas, mirade, e directamente imos colocando, porque isto é maravilla, non? O seguinte, que se vayan facendo pouco a pouco. Pensade un pouco tamén que isto 5 ou 6 minutos, polo tanto, o que vou facer é meterlle primeiro a robaliza e dentro de nada, 3 minutos meterlle o fideiño ese, xunto co fideo 3 minutos máis e con esos 6 minutos estas toradas e un pouco de repouso, aseguro vos que esta sopa está perfectamente... Temos unha receita moi das Rías Baixas hoxe. Sí, o que? As robalizas, ameixas... Non empregan verdura nas Rías Baixas. Empregan, pero non está no mar, que Eso é. Vale, pois aquí, este pouquinchiño, aquí, falando, nas Rías Baixas faise moito, incluso as empanadas son así de mar. Non digo polo produto, non? Podeis ser unha robaliza... Perfectamente, pois a min así, moitas veces facemos a cousa de poñela como máis pequeniña, máis cortada, máis tal. Nós, neste caso, aí a toradiña perfecta para que despois, cando teñamos todo feito, poñamos. Así que nada, chisquilichasqui, 3 minutiños máis, incluso con esto tapadiño, para contar, botar este fideo en 3 minutos. ¡Papando! Hoxe cociñamos sopa de robaliza con berberechos. Comezamos facendo un bocaldo, tostando uns recortes de peixe que tillamos por aí, xunto cos outros de verdura, para cubrir con auga e deixar cociñar uns 20 minutos ao mesmo tempo que limpamos os berberechos en auga con sal, intentando non amontoar uns cos outros. Mentres, picamos os allos para rustrir unha tarteira cun pouco de aceite xunto cunha boa mada de perexil, para logo incorporar unha cullerada de fariña xunto cun pouco de viño e remexer para facer unha especie de rus. Agora, engadimos os berberechos para de seguido acompañar co peixe cortado en toros, botando o caldo aos poucos para nos últimos intres engadir os fideos, deixando cociñar uns 3-4 minutos máis. Así que trae pan e a papar! Ai, non sei se fai frío ou non, pero menuda sopiña de robaliza con berberechos. Mira como lle vai xa os bichiños. Acórdate, un bocaldo con ben de espiñas, ben de recortes, o que che dé a gana. Uns berberechos abertos así, con ese allo, con ese perexil, e un chisco hoxe de robaliza. Unha sopiña para quitar o frío e para rexuvenecer, como todo no está che bo. ¡Aburiño!